É innegable que o turismo contribúe ao desenvolvemento dos territorios. O turismo en España acadou máximos históricos en 2024, representando o 13% do Produto Interior Bruto, un 6,5% máis que en 2023, e recibiu case 94 millóns de turistas no 2024. O caso galego tamén é un caso de éxito, porque Galicia acaba máximos históricos cun volumen de viaxeiros que supera os 8 millóns de turistas aloxados en establecementos na comunidade. Bondades e feblezas dun fenómeno que inflúe nas nosas comunidades de moi distintos xeitos. Iria Camaño Franco é profesora no Departamento de Socioloxía na Facultade de Turismo da Universidade da Coruña, onde imparte docencia en grao e máster. É doctora en Dirección e Planificación do Turismo pola Universidade da Coruña. Tamén dende o ano 2018 é directora de Rotur, a revista de Lecer e Turismo, e do curso de verán de Turismo da Universidade da Coruña. Forma parte, ademais, do Grupo de Estudios Territoriais, especializado no estudio do territorio, da paisaxe e das comunidades dende unha perspectiva multidisciplinar. Iria, moitas grazas por acompañarnos e por poñer un pouco de luz en este tema tan interesante e que tanto nos influye. Bueno, é indiscutible que o modelo turístico ten mudado moitísimo nos últimos anos, tanto a nivel global, o mundo cambiou moitísimo, pero tamén, nomeadamente, no caso galego. Como experta, ti como estás vendo o sector turístico galego? Bueno, primeiramente, gracias pola invitación á conversa e por esta iniciativa. E certamente o turismo a nivel mundial é un sector moi cambiante e está mudando e quizáis nos últimos anos pois máis rápido do que somos capaces incluso de hasta percibir, e isto afecta inevitablemente o modelo turístico galego tamén. Neste caso en particular e polo lugar onde nos atopamos, a Costa da Morte, eu sempre fago incidencia en destacar un ano, que é o ano 2010, que supuso sen dúbida un punto de inflexión a nivel de datos turísticos. Se nos centramos pois nesa cuantificación máis do número de turistas que chegan ao territorio, pois foi a partir do ano 2010 cando se incrementaron os números de turistas e se estabilizou nese incremento, porque inevitablemente todos os anos santos sempre supoñían un pico nesa gráfica, pero dende o 2010 ese pico mantívose e sigue incrementándose paulatinamente, uns anos pois máis que outros, pero sigue incrementándose. Entonces, bueno, o cambio está aquí e vai a ir mudando nos próximos anos, xa non tanto mellor en canto ao número de crecemento, que o ideal sería como asentar os números de turistas que temos agora, manter e non tanto crecer exponencialmente para poder o territorio absorber ese número de turistas, e o cambio debería de ir enfocado pois ás tendencias máis globais. Un dos temas que estamos abordando aquí é a sustentabilidade. Levamos falando 30 anos de turismo sostible e pouco se fai na acción, non? Como estamos a ver e a falar, pero tamén pois hai outros retos como pode ser a digitalización, a profesionalización, que é indiscutible que vai a ser preciso traballar sobre este modelo. En Galicia, tradicionalmente, o modelo de turismo era aquel turismo familiar, os veraneantes, que decimos aquí, non? Pero a realidade é que perdeu vixencia nestes últimos anos, non? Mudou esta maneira de facer turismo como se facía antes, pois que se pasaban aquí todo bravo. Pero é certo que se está instalando un modelo que parece como uniforme en todas partes, non? A maneira de facer turismo de visita, non sei se isto é moi real ou non é así. Desde o meu punto de vista, e sempre o defendo, considero que cada territorio ten a súa propia dinámica turística e ofrece algo distinto, e sobre todo tendo en conta que Galicia é super heteroxénea na súa diversidade e para min non é comparable o modelo turístico e o tipo de turista que hai nas Rías Baixas, que hai Costa da Morte, ou, bueno, falo da Mariña, pero tamén a zona do Ortegal, non? Por exemplo. Ou Ribeira Sacra, que tamén sempre nos esquecemos do interior, pero tamén é un seu destino que está crecendo. O modelo de turismo familiar é un tipo de turismo, tipoloxía que a min personalmente me gusta, porque considero que ten un impacto
máis positivo que negativo e ese concepto de veraneante, pois o que falábamos é de longa estancia e polo tanto ten uns impactos positivos maiores en tanto en canto lles permite coñecer realmente a idiosincrasia do territorio, convivir, coñecer os veciños e ao final é super enriquecedor. Pero tamén é certo que hai unhas tendencias sociais globais e é que o modelo de familia mudou, está mudando e eso, pois, obviamente, tamén se reflicte na forma de viaxar. Entón, tío, mellor agora, pois, viaxas máis cos amigos, coa tua parella ou incluso viaxas solo, sola, que é tamén unha tendencia moi en auxe, sobre todo, eles viaxaban máis solos antes, agora cada vez máis mulleres viaxan solas tamén. Por exemplo, unha das rutas do Camiño de Santiago onde hai máis mulleres que viaxan solas é o Camiño Inglés, curiosamente, porque, bueno, como que lles dá maior seguridade por ser zonas máis urbanas. Entonces, ese tipo de turismo está mudando. Non considero que sea heteroxéneo en todo o territorio, penso que en cada lugar predomina máis un que outro, pero que sí é certo, e estou segura deso, en que nos próximos anos volverá a mudar outra vez e o mellor, pois a familia volverá a adquirir esa importancia de compartir tempo de viaxe en familia, porque no día a día pois é máis difícil o mellor coincidir cos teus pais, cos avós, cos primos e buscar ese encontro tamén de disfrute na viaxe, pois tamén é unha boa ocasión e penso que tamén aporta benestar, así que probablemente nos próximos anos se volva a recuperar esa maneira de facer turismo. Pode ser. Mira, o que sí que é unha certeza é que a poboación empeza a ver como preocupante algúns aspectos, eses aspectos negativos que ten o turismo, non? Pois eso, a veces que é invasivo, o fenómeno da xentrificación ou da turistificación de zonas que deixan de ser dos que viven realmente ali durante todo o ano. Eu non sei como é posible loitar desde unha maneira positiva, en positivo, contra este tipo de problemas que casi sempre leva aparellado o fenómeno turístico. O turismo está claro que, como calquera outra industria, non é inocua. Sempre insistimos neso. Se ti instalas unha fábrica, pois ten impactos positivos e impactos negativos. E co turismo, pois ocorre o mesmo, o único que consideramos que é unha actividade menos invasiva e, polo tanto, os efectos negativos son menores que outro tipo de industria, pero, aínda así, pois hai que mitigalo. E, sobre todo, a nivel medioambiental e social neste caso. En canto ao tema da xentrificación, considero que depende do caso en particular, pero non sempre é culpa do turismo, e, de feito, o turismo é, en ocasións, incluso secundario, e o tema da turistificación, que estaríamos xa falando deses momentos de saturación turística ou o índice que se utiliza no Instituto Galego de Estadística, presión turística, pois afecta a lugares moi puntuais e en momentos tamén moi puntuais. Por que? Porque o turismo en Galicia é moi dependente do turismo nacional, non temos tanto turismo internacional, que é o que permite desestacionalizar máis, porque as vacacións son diferentes. Por exemplo, aquí nos centramos moito nas vacacións escolares, pero o ano académico, por exemplo, en Alemania ou en Estados Unidos é moi diferente o español. De feito, en Estados Unidos penso que empezan a mediados de agosto coas clases, non? Entonces, eso permite unha maior desestacionalización. E, por outra banda, creo que tamén é moi positivo promover o propio turismo interno en Galicia, que é unha acción, bueno, é un eixe de traballo para a propia Axencia de Turismo de Galicia, onde fai moitos anos. De feito, falamos do bono turístico, dese outono, non, onde se promove tamén, sobre todo, o turismo rural, pero o turismo interno é un turismo moi interesante por varios motivos. Primeiramente, por temas de sustentabilidade, porque ao final, pois, é o transporte privado, pero un coche non contamina tanto en comparativa con un avión. Exacto. E por outra banda, tamén se permite que o propio galego coñeza o seu territorio, a súa historia, a súa memoria, porque moitas veces viaxamos porque son lugares máis exóticos, ou mellor, pois a outros continentes ou incluso por Europa, pois a moitas cidades e non coñeces o que tes na provincia do lado, non? Entonces, bueno, considero que nese sentido eso permitiría desestacionalizar e non saturar tantos certos lugares. Non obstante, o propio turismo en sí se basa na estacionalidade, porque se basa nas vacacións, e para eso pois hai que tomar acción e limitar e regular pois o acceso a certos puntos que neste momento son máis sensibles, que os puntos van variando tamén dependendo de diferentes estrategias donde xa se lle escapa tamén a administración
E depende moito incluso dos turoperadores, das mayoristas. Por exemplo, eu recordo cando empezaba a traballar que o circuito, estou falando fai máis de 15 anos, non? Pero o circuito básico era Santiago, era o Río de Carnota, xa viñamos directamente para Corcubión ou C, directamente a Fisterra. Claro, agora mudou, xa non é tanto o Río de Carnota, xa está a Cascada do Ézaro, nese circuito, é dicir, que aí tamén se pode ir traballando para desconxestionar certos lugares engadindo nos circuitos turísticos que se venden pois outros lugares de interés, ou mellor máis o interior, para que tamén se coñeza a costa e o interior, ou activando outros recursos pois que consideremos relevantes, saben, sexa vencellado á cultura marítima, á cultura industrial incluso, artesanal, bueno, hai moitas maneiras de facelo, pero hai que planificalo e tomar acción. Bueno, hai unha tendencia en moitos expertos que falan de que hai unha necesidade básica e primordial e que hai que contar cas poboacións locales para poder planificar, eso que tamén lles parece tan importante, planificar e contar cas poboacións locais, cos propios persoas que viven durante todo o ano nos sitios que teñen, nos que ten impacto o turismo. Ti acreditas que isto é así ou...? Totalmente, é esencial e ben xa delimitado incluso a nivel europeo, estatal, regional, todos levamos, levase dicindo máis de 20 anos que, por favor, nas mesas de toma de decisións do turismo estén representados os veciños e as veciñas, pois sábense xa a través das asociacións ou incluso que eles presencialmente asistan a estas mesas e formen parte desa toma de decisións. É fundamental porque ao final o turismo é moi transversal e ao final estamos a falar do territorio e afecta absolutamente case a todo e polo tanto é moi importante que eles estén presentes e que sexan proactivos porque en ocasións, e incluso isto lle pasa tamén ao sector privado, consideramos que son os gobernantes nos que hemos depositado a nosa confianza os que teñen que tomar iniciativa e facer as cousas, non? Que é certo, a política turística é esencial, pero dende o noso punto de vista tamén, como empresarios e empresarias ou como veciños e veciñas, tamén temos que formar parte diso e temos que co-crear ese modelo de destino que queremos e para eso pois, é necesario participar e ser proactivos e traballar conjuntamente. Iria, pode que unha parte do problema sexa que falta profesionalización. Está claro que a universidade entende que é unha necesidade formar a xente en este sector, pero tamén é certo que é un sector que tradicionalmente a xente non está formada, non vou dicir cualificada porque a mellor, pero formada, falta formación. Hai pouca profesionalidade en algún... É que históricamente o sector turístico é moi recente en termos históricos, entonces a súa formación e máis a formación universitaria é tamén aínda máis recente. Efectivamente, a Universidade da Coruña ten unha aposta clara dende fai moitísimos anos pola profesionalización e é esencial, consideramos que é esencial tanto a nivel de grado, a nivel de máster e incluso de doutoramento, posto que isto vai a permitir que a xente que traballe no turismo teña esa visión integral, teña esa visión económica, pero tamén territorial, medioambiental, social, e polo tanto é importante tamén que os cargos que toman, teñen ese poder de decisión, estén ocupados por xente con estudos en turismo, formados, efectivamente, e isto vai axudar tanto a calidade do servicio prestado como incluso a innovación, porque falábamos ao inicio, o sector é super cambiante e temos que estar pois ao tanto e adaptarnos a esos cambios o máis rápido posible. E ahora xa desde o punto de vista de todos somos turistas, como temos que formarnos, comportarnos, como ten que ser a nosa actitude, tanto como receptores de turistas como cando somos turistas activos? Isto ven xa dunha formación na educación primaria. Nos apostamos moito. Debería, sí, claro, debería. Pero considero que é fundamental que nos currículums dos institutos, dos colexios, se incorpore xa non só esa educación en turismo, educación no valor patrimonial.
porque pois que un neno, unha nena que é de Corcubión e non coñeza a historia da súa localidade, pois estamos perdendo aí pois a memoria e a identidade, non? Porque as novas xeracións tamén teñen que ser coñecedoras do seu pasado, primeiro para non cometer os mesmos errores, pero tamén para planificar o seu futuro en base a esas raíces. E nós xa como adultos, pois é complicado mudar o comportamento dunha persona adulta, pero é necesario que se establezan unhas normas de convivencia e que, pois obviamente, sexamos persoas civilizadas e saibamos, pois o que decíamos antes, pois que non se pode tirar o lixo na rúa, que non se pode cantar ou falar moi alto porque podes molestar a xente, pero iso é algo que xa ti no teu día a día deberías de facer. E é o que falamos sempre, agora se está botando moito a culpa ao turista das problemas de convivencia que hai en certas localidades, pero o turismo é un reflexo da sociedade. É unha frase que sempre suelo decir, e isto vai a ir tamén paulatinamente progresando a medida que outras xeracións se vayan tendo máis presenza no turismo, porque pois, a xente de 20, 30 anos cada vez vai a ter maior presenza e é fundamental que se teñan claras cales son as normas de convivencia e, por lo tanto, normas turísticas que, claro, pero teñen que ser específicas, hai que ser cidadáns. Cidadáns, exacto. E comportarse. Exacto. E nos chama moita atención, por exemplo, pero penso que, por exemplo, se ti vas a Suíza, como ves que a xente fala baixiño, é super respetuosa, non tira cosas á rúa, pois ti vas a imitar tamén ao comportamento da xente que visitas. Os alemáns, por exemplo, pois lles molesta moito cando van grupos de españois tamén a visitar o seu, pois por exemplo, estivemos recentemente en Baden-Baden. Claro, os españois nos poñemos a falar no metro ou no tren e os alemáns se miran como dicindo por que están falando, por que fan tanto ruído? O sea, nós tamén molestamos cando visitamos outros territorios, entón temos que ser empáticos e, saber comportarnos e convivir, porque ao final o turista é por uns días ou horas incluso un cidadán máis desa localidade. E ser tamén, ás veces, máis autocríticos, porque nós tamén somos turistas, nos gusta viaxar e, polo tanto, pois temos tamén que ter esa mente aberta de saber comportarnos en calquer cultura, escenario, espacio, exacto, e respetar, pois, dentro dos límites, pero as culturas ás que visitamos. E o enriquecedor tamén da actividade turística, non? O poder abrir esa mente e ver que hai outras maneiras de vivir e de convivir. Moi ben, pois moitísimas grazas por ter aceptado acompañarnos e gracias polo que nos contaches. Moitas gracias. Pois xa estaríamos.